A Conselleira do Mar mantivo unha xuntanza con representantes da cadea Mar Industria para analizar o anteproxecto de Lei de Ordenación do Litoral de Galicia, co fin de incorporar novas cuestións ao texto normativo. O obxectivo desta lei é aportar seguridade xurídica ao sector para facer fronte aos continuos atrancos derivados das normas impostas dende o Goberno Central, que poñen en perigo a continuidade das concesións destas empresas na costa. Con esta lei, a Xunta pretende regular os usos e actividades no litoral, afastándose de interpretacións restrictivas a través dunha definición clara e adaptada ás singularidades de Galicia, especialmente no que respecta a actividades estratégicas para o desenvolvemento económico do litoral. Unha lei que nace, entre outras cousas, non só para ordenar o noso litoral, senón para darlle seguridade xurídica a todas as empresas que se asentan no dominio público marítimo terrestre e que, despois das últimas medidas que está adoptando o Goberno do Estado, pois decidimos abordar algo que está dentro das competencias tanto da Constitución como do Estatuto de Autonomía para Galicia, que é ordenar todo o litoral, as actividades que se poden desenvolver nesa zona de dominio público marítimo terrestre e ir ao máximo das competencias que temos recoñecidas, como digo, pola Constitución e Estatuto de Autonomía. Se trata, en definitiva, de ordenar e dar seguridade xurídica. Rosa Quintana animou o sector a participar activamente na elaboración da lei, realizando achegas ao anteproxecto, que permanecerá en trámite de información pública ata o 20 de xaneiro.